tal, Pablo? Boas tardes. Non sei se gañastes un punto ou perdestes dous, porque o partido ten moitas fases moi boas pola vosa parte. Sí, a verdade é que no cómputo xeral do partido eu creo que merecimos gañar. Que o que pase tal como se puso, pois un empate ao final é un bo resultado, porque empatar casi no último minuto, seguir invicto na casa como local desde que chegamos, pois é moi importante, non? Pero eu creo que tivemos ocasións de sobra para meter 2 ou 3 goles. Sí, porque nos faltou continuidade na primeira parte e logo sí que entrastes definitivamente tendo os mellores momentos do primeiro tempo. Sí, porque é difícil, estes rapaces son elexidos a nivel mundial, teñen xogadores de todos os continentes, xogadores moi bons, que encima teñen unha motivación extra porque saben que en calquer momento poden ir co primeiro equipo, algún xa estivo na Champions, na Copa do Rei, na Liga, entonces é moi complicado, é xente que xoga moi ben, que individualmente son moi bons. Entonces, bueno, pues é normal que ao principio, pues, coas forzas igualadas tamén se é difícil crear ocasións. Ainda así, eu creo que tivemos 2 ou 3 ocasións moi claras, eu recordo de Jairo, de Carbonell, e de Fullana, na primeira parte, se che adiante nun gol deses, o partido cambiaría, estou seguro, non? Entonces, bueno, pois foi unha mágoa non adentarse, e logo na segunda parte pois tamén, non? As ocasións que tivemos, outras 2 ou 3 que tivemos claras, bueno, pero contento pola resposta do equipo, que non se viu abaixo, que nesta situación podría virse abaixo, seguiu porfiando e ao final, pois mira, conseguimos un punto e non perder contra todo un Barça B. A que obedeces a falta de puntería? Un pouco de ansiedade tamén ou só é que o punto de mira hoxe non está? Sí, eu creo que foi unha cuestión de acierto, non? Entonces, eu penso que hoxe non tivemos o día acertado para meter os goles, pero, por exemplo, alegrome moito de Gonzalo Di Renzo, que por fin marcou un gol, non? Entón, estou moi contento por ese gol que marcou el. E logo os demais, pois, hai que seguir adestramos finalizacións, adestramos centro remate, adestramos tiros, para que logo, cando se xa o partido, pois os metamos, pero pouco máis podemos facer. O que non te podes queixar, Pablo, é que ata na prolongación outra vez chegou goles, que o equipo convence do 95 ao 97, supoño que logo a adestrador para estar orgulloso, non? Sí, eu estou moi orgulloso, quedome sen gorsa, pero estou moi orgulloso de toda a pasión e o esforzo que poñen os xogadores. Eu non podo recriminarlles nada, porque están adestrando todos os días, adestrando, os que se verades adestrando, é que son así, non? Entón están convencidos de poder conseguir a salvación e ao final outro partido máis no que somos capaces de remontar un partido contra todo un Barça B que ten xogadores de moi alto nivel, non? Outra vez no fútbol quitou, pues, como ya de Zamora na programación, así, tamén vos dá podemos decir a nivel clasificatorio ese fío de esperanza, seguir vivo, non perder? Sí, claro, non perder na casa, seguir confiando no que facemos, seguir empatar, aínda que fosen nos últimos minutos, con o noso estilo de xogo, intentando xogar o balón, intentando chegar por fora, por dentro, cos cambios de orientación, e eso, a verdade é que é moi bo para nós. Entonces, bueno, pues eso, temos que seguir confiando no traballo, seguir os xogadores seguir mentalizados en que este é o camiño. Buenas, Pablo, Alexandro para Gol de Oro. Bueno, tras el empate de hoy ya van 6 partidos seguidos sin perder en Couto, en Liga. ¿Una de las claves de la salvación podría pasar por esta fortaleza aquí como locales? Sí, por supuesto, era una de las cosas que he dicho previamente, que el Estadio Couto para nosotros tiene que ser un fortín, entonces tenemos que afianzarnos aquí, que no se nos escapen puntos. Hoy se nos han escapado 2, pero lo normal es que jugando 10 partidos así, empates 1 y ganes los otros 9, así que tenemos que seguir jugando como estamos jugando en casa, y luego fuera de casa también, pues dar ese paso adelante para conseguir victorias. Pablo, dicíamolo noutras rondas de prensa, e a verdade é que cada vez máis parece que Couto ateigase de xente, case 4.000 persoas, e ti dicíalo antes da eliminatoria da Copa do Rei. Para nós é importante que a xente veña e que nos dese ese empurrón, non? Ao final, este gol de Gonzalo parte tamén desa forza da xente que ven ao campo. Sí, está claro que xuntos somos máis fortes, a unión que todo o que están facendo os aficionados do Ourense Club de Fútbol
animando e vindo a ver os partidos, entonces estamos encantados, non? Desde os 7.000 que viñeron contra o Valencia, hoxe 4.000, lles invitamos a que sigan vindo o Couto. Eu creo que se ve bo fútbol tamén, os xogadores ven que se esforzan todo o que poden, e iso tamén engancha a xente, ver que os xogadores deixan o 100% no campo, eso é moi bo. E agora chega unha viaxe logísticamente falando máis complicada, non? Como ides esta semana, sobre todo esa viaxe, rival difícil e viaxe máis complicada, Sí, ainda encima hai un debe aí que o calendario se anuncia faltando 15 días, ou entonces para xestionar todo eso xa non a nivel senón a nivel económico tamén, claro, porque non podes coller os hotéis, os voos con tempo, entonces eso é unha mágoa, porque os equipos de primeira ref fan viaxes moi longos, entonces necesitan canto antes saber o calendario, pero bueno, é un viaxe que vai ser un viaxe bo, creo que vamos a ir en avión ata Barcelona, e logo en bus, e logo a volta sí que vai ser unha paliza de bus, pero bueno, a volta xa esperemos vir con 3 puntos e se fai máis corto. E unha cousa que dá tamén unha semana de mercado, como estades? Porque ti insistes que queres ter o que tes agora mesmo, que non somos ninguén, pero como está agora mesmo a situación? Está ben, é normal que haxa equipos que irán a xogadores do Ourense Club de Fútbol, porque están vendo que son xogadores que compiten contra calquer rival, incluso equipos de primeira división, pero nós estamos encantados con todos, eu estou encantado con todos os xogadores, e por min que se queden todos, entonces a ver se acaba canto antes o mercado de fichaxes, e xa nos centramos única e exclusivamente na Liga agora.